Que tal, como están? Benvidos a este preguntoiro. Comezamos este lunes de entrevistas falando co voceiro municipal do BNG, Rubén Cela, que nos acompaña aquí no plató. Rubén, benvido, moi boas. Moi boa noite. Pois imos comezar, Rubén, retomando un asunto que estivo de total actualidade en Santiago durante os días pasados, que é ese suposto nomeamento do exalcalde agora concelleiro Ángel Currás, como responsable da empresa pública Traxa en Galicia, e dicimos suposto porque ao final non quedou moi claro se se, se vai producir ese nomeamento ou non. Agora fundaremos máis profundamente en diversas cuestións que rodearon a, a todo este tema, pero para comezar, de darse realmente esa posibilidade de, de que Ángel Curras asumira esa dirección de Traxa en Galicia, que suporía para, para, o, para o Venega neste caso? Bueno, eu creo que se se chegara a consumar pois sería seguramente pois, a pinga que faría xa votar por fora eh, o vaso deste Concello que é absolutamente delirante. Non? Eu creo que simplemente o feito de que despois de ter vivido todo o que vivimos estes tres últimos anos no Concello de Santiago se atreveran tan siquera a a por enriba da mesa esa posibilidade, pois eu creo que unha falta de respeto a todos os cidadáns e a todas as normas máis elementais de ética eh, e, e, e de moral no ámbito eh, político. Non? Eu creo que, desde logo, a xente está farta de que se toma eh, o pelo como se toma eh, tantas veces. Non? Eu creo que aquí o que podemos ver é o funcionamento do Partido Popular en estado puro. Non? Aquí vemos os verdadeiros valores, para que non estivera claro, do Partido Popular. Un Partido Popular que ten actuado durante todos estes anos e siga actuando sin ética e sin estética de, de ningún tipo. Porque o que é evidente é que aquí o que se pretendía era pagar os servicios prestados ao señor Currás. Iso sí, pagarlo eh, con cargo pues, a chequeira pública. Non? Porque o que é evidente é que o señor Currás se si non acabou nunha embaixada ou na dirección de Traxa ou en calquer outro retiro eh, pagado con diñeiro público, é exclusivamente pola presión política e pola presión social. Por lo tanto, eu creo que sí que nos deberíamos congratular todos e todas que gracias a esa presión cidadá e esa presión política, no caso dos grupos de oposición, pois pues se conseguiu Que, que polo menos de momento se paralizara ese momento que eu creo que era un auténtico escándalo, non? porque o que é evidente é que o señor Currás non pasaría a dirixir eh, a delegación galega da de empresa pública Traxa polos seus méritos ni polo seu currículo. Desde non creo que axuden eh, a dirixir unha empresa pública pois estar doblemente imputado ou ter un currículum de accións e de actitudes como as que tivo o señor Currás eh, ao longo destes tres anos no Concello de Santiago. O señor Currás iba a ir a delegación territorial de Traxa exclusivamente para pagar os servicios prestados e para comprar o seu silencio. Non? O que é evidente é que o señor Currás é un estorbo é unha persoa incómoda neste momento para Agustín Hernández, ahora o que non pode facer o señor Agustín Hernández é intentar que os seus problemas se resolvan cos cartos públicos que pagan con moito esforzo pois, todos os veciños e as veciñas cos seus impostos. Non? Por lo tanto, o que non pode pretender o Partido Popular é solucionar os seus problemas internos a, par, a base das recompensas con diñeiro público a xente que non as merece. E o que non pode facer tampouco Agustín Hernández é porse de perfil nesto, non? Pouco menos que nos viña a dicir que, bueno, que non sabía nada, non. Bueno, eu creo que eso primeiro non é moi creíble que o alcalde da cidade non soubera nada disto, pero aínda que non soubera en calidade de alcalde, o que é evidente que Agustín Hernández non é un máis no Partido Popular, é o número 3 do Partido Popular de Galicia, é o vicesecretario eh xeral do do Partido Popular e, polo tanto, é evidente que esta é unha operación política, cunha designación política e na que o Partido Popular, pois evidentemente, é o único responsable precisamente un dos puntos que quería tocar nesta cuestión é esa reacción do alcalde de Agustín Hernández, esa actitude de non querer entrar a valorar esta situación que se deu con Ángel Currás, ele simplemente dicía que fora o propio Ángel Currás o que lle comunicara que había posibilidade de, de, de ese nomeamento, de irse a Traxa, pero dicía Agustín Hernández que era unha decisión personal do, do concelleiro e que ele non tiña que, que valorála. Vostedes por que creen que ele toma realmente Esta actitude, de pues toma toma, toma esa actitude porque él é consciente de que en Santiago existía un gran escándalo público con isto, non? E que os veciños e as veciñas de Santiago, incluídos moitos votantes do Partido Popular, non lles entraba na cabeza como Partido Popular aparta Ángel Currás da alcaldía por ser unha persona indigna para ocupar ese posto, e, en cambio, recompensa agora cunha dirección dunha empresa pública onde iba a cobrar máis que como alcalde, incluso máis que o presidente da Xunta de Galiza. Non? A xente normal, evidentemente, que non pode entender iso. E a xente está hasta aquí de actitudes pois pues, de malas prácticas, de corrupción e de rirse a cara da xente. Non? E durante moitos anos o Partido Popular facía estas e as facía bastantes peores sin que pasara nada. Afortunadamente, eu creo que a sociedade no momento actual chegou a un nivel de hartazgo que non pensa transixir con este tipo de cousas. E desde logo, pues, eu creo que se si non fora por esa resposta, pois pues, hoxe ese nomeamento seguramente estivera consumado. Non? o señor Agustín Hernández pois pues, intenta esquivar toda esta polémica e que non se lle relacione con ela porque sabe que evidentemente pues, a xente de Santiago pois pues, está tremendamente eh molesta, ¿no? Agora ben. O que non é creíble, desde logo, desde o meu punto de vista, é que o señor eh Agustín Hernández non estaba o tanto de de todo, non? Entre outras cousas, porque ele o primeiro interesado foi o primeiro que lle pediu o seu partido que o apartaran o señor eh, Currás o antes eh, posible e desde logo o que fai o señor Currás é dicir, mira, acta de concelleiro é miña, a min daqui ninguén me pode votar, eso é certo, ten que dimitir el ahora ben, se o señor eh, Ángel Currás é concelleiro con adicación exclusiva con unha responsabilidade que ninguén sabe explicar en que consiste a esa responsabilidade de relacións institucionais, ninguén sabe explicarlo porque directamente non existe e no terreo práctico non implica nada. Ora, ten unha nómina todos os meses pagada polos veciños e veciñas de Santiago, non? e iso é a responsabilidade única e exclusiva de Agustín Hernández. Por tanto, Agustín Hernández, nin polas súas responsabilidades no Partido Popular, nin polas súas responsabilidades como alcalde, pode mirar para o outro lado e pouco menos decirnos que non ten nada que ver con isto e pouco menos que pasaba por aí, non? porque el non pasaba por alí e el ten moito que decir e ten moito que ver con todo o que pasou a semana pasada. Afortunadamente, como dicía, pois eu creo que gracias á presión social e á presión política, pois isto non se non se consumou porque dase por feito despois desas palabras do presidente da xunta de Alberto Núñez Feijó que dicía no Parlamento que ele non tiña coñecemento de que se fora a dar ningún nomeamento nesta empresa en Traxa despois desas palabras deuse por feito que había un, unha volta atrás entón? Bueno, eu creo que é evidente, non? O sorpresivo sería que ahora aparecera calquer nomamento do señor Currás en calquer tipo de institución pública ou empresa pública similar ao que podía ser o nomamento de Traxa. Eso, eso é evidente. Eu creo que eh, o que fai o señor Fijó é percatarse de que a sociedade xa non está por aguantar máis estas cousas. E con toda a razón. Non? E con toda a razón e con todos os escándalos que vamos coñecendo día tras día de corrupción en todos os ámbitos eh, da esfera eh, pública e nomeadamente nos dous grandes partidos, no Partido Popular e no Partido Socialista, pois pues eu creo que a xente diga, ata aquí chegamos. Non? Pero é es que no caso de Santiago é todavía máis terrible, porque é es que eh, como alguén se lle puido pasar pola cabeza propor algo así despois de todo o que vivimos. O sea, unha corporación onde dos 13 conselleiros que saliron eleitos na noite electoral do Partido Popular vai a quedar solo unha concelleira e onde eh, a mitad do grupo de goberno tivo que pasar xa polo banquillo dos acusados eh, a nivel judicial e onde hai cinco ou seis causas judiciais aínda abertas e despois de todo eso e de facerle tantísimo dano a Santiago de Compostela a súa imaxe, o seu prestixio, o funcionamento diario do Concello despois de todo iso aínda se atreven a intentar premiar Ángel Currás con un posto de alta dirección onde vai cobrar máis do que cobraba como alcalde. Home, a xente di, mira, ata aquí chegamos, non? A xente, e desde o Bloco Nacionalista Galego, desde o primeiro momento denunciamos, e desde o, momento, desde o primeiro momento dixemos que iso era absolutamente aberrante, e que desde logo poderia ser legal, que iso non o discutimos, poderia ser legal, pero en termos éticos e políticos era absolutamente impresentable, e desde logo pois, o Bloco Nacionalista Galego, o Partido Popular, o tería como motivo todos estes anos en fronte denunciando ese tipo de, de prácticas, non? Pero cales serían os aspectos que vostedes máis criticarían en toda esta cuestión ou que sería o que máis molestaría supostamente na sociedade? O feito de que Ángel Currás eh, fora apartado de alguna forma da alcaldía e agora se lle quixera deste posto o feito de do soldo que tería nese, nesa dirección de en Galicia eu creo que escandaliza... ou que, sexa, que estea imputado en algún no, caso mira, Eu creo que escandaliza todo, eu creo que a xente o que está é farta e tremendamente descreída e con razón e no caso do Concello de Santiago, con moita razón. Non? Entón, o, o axento que non dá crédito é dicir, un señor que se aparte do alcalde por ser mal alcalde, por ser unha persona que tenga ahora mismo dúas imputacións sobre a súa persoa, cunha xestión nefasta e cunhas actitudes terribles durante todo este tempo. E despois de todo eso, ainda se lle vai a dar un premio. E o premio non lle dá o Partido Popular, con cartos do Partido Popular. Non, non, non. Danlle un premio, pero que o paguemos entre todos a escote. Non? Eso non pode ser. Os tempos de facer ese tipo de cousas nunca deberon pasar, pero o Partido Popular sempre entendeu en moitos casos as institucións como a súa leira particular, onde facían e desfacían o que lles viñera en gana, pero desde logo eu creo que, que, que eses tempos hai que desterralos para sempre, para sempre. E o que me parece a min tremendamente eh, vamos, incrible é que despois de todo o que pasou aquí, houvese alguén que se lle ocurrira, que se lle pasara pola cabeza, que esa era unha, unha posibilidade, non? Porque, desde logo, as cousas non, non se poden facer así, porque todo o mundo sabe que Ángel Currás non iría a unha embaixada ou Ángel Currás non iría á dirección dunha empresa pública pola súa valía. Iría exclusivamente para pagarlle os servicios prestados e para poder quitarlle un problema a Agustín Hernández. E iso o que non é lícito, o que non é ético e o que non é aceptable que se faga cos cartos de, de todos os cidadanes. O que queda agora a agardar é que, que vai facer co seu futuro Ángel Currás porque supoñemos que de momento non, non vai haber esa renuncia a acta non sei dende bueno, o Venegar que, que visión Bueno, ten? A, a, visión do Venegá é claro o Venegar sempre defendeu desde hai moito tempo antes desto, desde logo que Ángel Currás pues, pois, tiña que abandonar a Corporación Municipal no momento en que eh, pesaba sobre el xa unha imputación, dúas imputacións sobre cuestións eh, que desde logo non teñen nada de boa pinta nada de boa pinta, tanto a operación Pokémon como o caso Carril da, da cosa a un policía, con toda unha serie de informacións que se foron coñecendo a posteriores que non teñen nada de boa pinta. Non? Entón, eu creo que non tía que seguir de alcalde, certamente, pois, pues, se conseguiu tamén coa presión política e social que abandonase a alcaldía, o lóxico sería que o mesmo día que abandonaba a alcaldía abandonase a corporación. Non? El aferrouse o seu sillón porque do seu sillón depende a maioría absoluta do Partido Popular e agora o que pretendía era vender ese sillón e bastante caro, por o visto. Esta semana tenemos tamén ao voceiro do PP, aquí tamén o alcalde, Farille esa mesma pregunta se pensan que lles pode afectar de alguna forma a nivel electoral nas próximas eleccións esta situación que sí. se deu estes días co, co caso de Ángel Currás. Vostedes pensan que lles pode afectar o, o PP? Ou que esa presión social de alguma maneira da que vostedes falan sí. se pode ir esquecendo, ou no que... eu agardo que que non, non por este caso, eu creo que este caso é un máis, O problema é que o Partido Popular fixo moitísimo dano a Santiago de Compostela ao longo destes 3 anos e iso que terán que xulgar eh, os veciños e as veciñas de Santiago pois dentro de 8 meses, non? O que hai que avaliar non os últimos meses, sino que habrá que avaliar cal foi a labor conxunta que fixo o Partido Popular o frente deste Concello despois de moitísimos anos na oposición. Non? Eu creo que o resultado pois, está a vista. Oxe, Santiago, en moitísimos ámbitos, pois, é unha cidade moito peor que hai tres anos, non? pero, sobre todo, hai un no que lle fixo especial dano que é este, non? na súa imaxe, na súa credibilidade, na súa proxección exterior, que se fale durante tanto tempo de Santiago vinculada a corrupción, a malas prácticas, a toda unha serie de cuestións que, que nunca terían que ter acontecido, pois pues é responsabilidade única e exclusiva do Partido Popular, e iso será o que teñan que avaliar os, os cidadanes dentro de oito meses. Vamos deixar esta cuestión de, de Ángel Currás porque unha das razóns que daba o alcalde Agustín Hernández para dicir que non, non entraba a valorar o que pasaba con este concelleiro, que era a decisión persoal de Ángel Curraso que fixera co seu futuro, decía Agustín Hernández que ele ocupábase de, da cidade, de traballar en favor de, de Santiago, e unha das cuestións que presentou ao longo destes días foi o destino do dos cartos do do superávit que ten o concello agora mesmo 5,2 millóns de euros que se van destinar por un lado a amortizar unha parte da débeda que ten o concello e por outro lado a investimentos, a facer algunhas actuacións na cidade. Vódedes como valoran? Vamos a ver, eh, primeiro ese superávit é un superávit eh formal, un superávit contable, non realmente a situación do Concello dista bastante de ser a que nos intenta vender todos os días o, o, o Partido Popular. Mire, nin era verdad que cando entrou o Partido Popular se atoparon un, un Concello menos que en ban... pouco menos que en bancarrota, nos viñen a dicir, non? Nin é verdad que uns meses despois pois, estemos nun Concello totalmente saneado e onde sobra o diñeiro por todas as partes, non? O certo, o certo, é que o que pasou ao longo destes anos foron basicamente dúas cousas. Primeira, que o Partido Popular fixo unha xestión nefasta. Entón, o que nos atopamos é que en todos os exercicios de cada 100 euros dos que dispuño o Partido Popular para facer investimentos en Santiago, para arranxar eh, rúas, para eh, arranxar o alumeado, para servicios públicos, para equipamentos, de cada 100 euros que tivo, solo foi capaz de eh, investir entre 20 ou 30. Nunca superou Eh, un 30% de ejecución, dos capítulos de investimento Y eso no fue por aforrar, eso fue por, por incapacidad de, de, de hacer proyectos y de ejecutarlos. Entonces, cada año fue arrastrando todo ese sobrante que, eh, que se llama. remanente, non? E, polo tanto, pois foi acumulando destes exercicios todo o que non dou gastado. Casualmente, tifis a titri que casualidade que acumula todo os meses antes eh, dunhas eleccións municipais, non? E se gastara unha parte importante antes dunhas eleccións municipais. Pero é que a maiores deso, o que foi o Partido Popular nada máis entrar no goberno, é pedir un crédito de 12 millóns de euros para, supostamente, pago a proveedores, que daquela non facía falta e o que conseguiu se o señor Roa, pois é liquidez, eso sí, a un tipo de, de, de xuro eh, que, que, que estaba moi por riba incluso do, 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 precio de mercado. E incluso para este ano teñen plantexada a posibilidad de pedir outro crédito máis de 6 millóns de euros. No? Por lo tanto, eu creo que, que a situación eh, económica do Concello dista moito de ser a que nos intentan vender con esas cifras, pois que son fotos fixas eh, só desde unha perspectiva eh, técnico-formal da contabilidade eh, municipal. Non? Como ti ben decías, deses 5,2 millóns eh, contables, pois pues 4 millóns aproximadamente se van a dedicar a amortización de débeda e 1 millón 200 mil aproximadamente a diferentes tipos de investimentos. Bastantes deles que son nas propias instalacións municipais non? e outros pois pues, que terán que ver pois pues, pouco menos que con rebacheos, con cuestións de alumeado público e demais, que nos parece ben. O, o BNG leva solicitando eso moito tempo, o que impuxera no seu día o Partido Popular e o Partido Socialista desde Madrid era precisamente o contrario, que dentro desas políticas de austeridade todo o que fora eh, superávit había que dedicarlo íntegramente a amortización de débeda. Nos decíamos, non, mire, é que nun contexto de crise o que hai que facer desde as administracións públicas é precisamente arrimar o ombro e xerar eh, emprego, axudar a dinamizar a economía local e demais. E, por tanto, deixeme unha parte para amortizar débeda, pero déxeme outra para poder facer cousas que sexan positivas para a miña cidade, que xeren postos de traballo e que creen dinamismo económico. Non? Por lo tanto, eh, é evidente pois, pues, que ese un, é, un bo, é un bo camiño. Non? Agora, tamén che digo unha cousa, eh, con todas as necesidades que hai en Santiago de Compostela, eu creo que non é precisamente unha cousa para, para estar eh, orgulloso ou alardear do que che deixou o, o que deixaxe sin gastar, non? porque, por desgracia, hai moito no que, no que gastar. Non? Eu, se si quero o Partido Popular, digo lle, rapidamente onde había que gastar eses 5 millóns de euros. Non? Porque, por desgracia, hai moitas necesidades. Non? E aí onde están as grandes responsabilidades do, dos representantes públicos. Nun contexto onde os recursos son escasos, pero hai necesidades moi importantes, pois, o que hai que facer é priorizar onde hai que facer eses investimentos. Non? E, desde logo, non é para manter eh, cartos líquidos na carteira cando estás pedindo préstamos a un tipo de interés altísimo. Pois se non lle ocupa moito tempo, eu preguntaría lle cales son algúns deses investimentos que, que teria proposto o Venegas. Pues pois mira, o, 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 o primeiro desde logo política social, non? Porque se si se fixa vostede nos orzamentos da Xunta, nos orzamentos do Estado, pois é o gran ausente de todo isto, non son orzamentos que o que perpetúan pois é un modelo económico social de, de un austericidio, pois que nos te levado a esta situación. Hoxe en Santiago non hai que ir máis lonxe que daqui, aquí, hai 22.000 persoas en risco de exclusión social. Desas 22.000, 4.000 están nunha situación de pobreza extrema. Que cada vez que falamos desto, creo que, que moita xente que non entende o concepto de pobreza extrema. 4.000, que se di pronto, nun concello que teña menos de 10.000 habitantes. E hai máis de 7.000 persoas que queren traballar, que poderían traballar, que teñen moito que aportar, pero que non atopan posto de traballo. Entón, esa ten que ser a prioridade, non? Então, se ti tes eh, realmente posibilidad de actuar, sesa a través de investimentos produtivos, ou indirectamente con outro tipo de actuacións, desde logo, esa ten que ser a prioridade sobre calquera outra. Dende logo que xa o BNG se mostrou crítico cando coñecemos os orzamentos xerais do Estado, tamén os orzamentos da Xunta dicían dende o bloque que non eran suficientes e non eran positivos para Santiago. Demais, e tamén presentaron xa as enmendas, os orzamentos Do, do Estado reclaman vostedes 13 tre, millóns sí. para diversos investimentos e tamén para cuestións sociais. Si, sí, non só que fixemos foi un plantexamento moi realista. Solo sete mendas poderíamos plantexar 100. Non? Non, non nos dixemos, mira, vamos a plantear sete cousas concretas que fan falta en Santiago e que serían positivas que se recolleran nos orzamentos e veremos que é o que vota o Partido Popular en que lamentablemente pois é bastante previsible. Non? Que é o que acontece? Bueno, os orzamentos teñen esas dúas partes, non? Esa parte de política social, todo o que ten que ver pois, pues, con educación, con sanidade, cas pensións, onde son un auténtico desastre, non? Todo o que ten que ver con a lei de dependencia, con as bolsas educativas e demais. E despois ten unha parte que na que nos adoitamos fixar máis cando falamos de territorialización, que a que ten que ver cos investimentos físicos na cidade, non? Uh -huh. E hai grandes ausentes, non? Tanto a estación intermodal como a depuradora, como outro tipo de actuacións, que nos orzamentos da xunta volva a desaparecer, desta vez xa directamente desaparece, pois o Centro de Saúde de Conxo requete comprometido durante moitos anos. Que desapareza, tal e como denunciou hai tempo eh, o Bloco Nacionalista Galego calquer tipo de partida para falar da nova Escola Oficial de Idiomas eh, que tan necesaria para a cidade. Eh, son toda unha serie de cousas o que para a variante de Aradas pois pues, que hace unha consignación pois pues, que, que garantida que non van a comezar as obras o ano que ven. ¿no? Entón, nos fixemos tamén toda unha serie de emendas tanto nos orzamentos da xunta como no do Estado en cousas que creemos que son importantes e urgentes. Poño un exemplo. Mira, nos orzamentos do Estado unha parte importante é ten que ver con ampliación da p 9 non, da autopista ao seu paso por Santiago, non? Por certo que non a vai a pagar o ministerio, que a paga a empresa concesionaria, ou da SECE, que a pagamos todos indirectamente nos dos peses máis caros do do estado español. No bueno, supoño que o di porque Agustín Hernández no seu momento incluiu esa sí, partida y, dentro de do que sería claro, destinado a Santiago. Claro, y y realmente non no unha aportación es. que faga o ministerio, por lo tanto non é unha aportación de fomento integral, sino con unha aportación da, da concesionaria, tanto aquí como unha ampliación da, da ponte de Rande en Vigo. Então, Entón, que, que o que acontece? Pois, por exemplo, se contempla pois, a entrada da autopista eh, cidade da cultura. Bueno, eso son tres anualidades, se non me falla a memoria, creo que son nove millóns de euros. Bueno, pois, o BNG considera moito máis urgente que facer esa entrada hacia da cultura desde a autostrada, pois medidas que le vamos pedindo moito tempo, como a mellora da seguridade viaria pois na entrada do eixo ou na xión, onde, por desgracia, todos os anos temos que ter eh, noticias fatídicas de algún accidente mortal eh, en dúas entradas extremadamente perigosas e moi mal sinalizadas, mal peraltadas e, e, e que non están debidamente acondicionadas. Pois, por exemplo, é o que decíamos, con recursos escasos hai que priorizar. O BNG, se ten que escoller entre facerle unha entrada á Cidade da Cultura desde a Autostrada P9 a mellorar a seguridade viaria, da rede de entrada das eh, estradas nacionais a Santiago, pois pues, non temos ningunha dúbida, o primeiro é a seguridade eh, viaria. Pois, pues, Rubén, antes de rematar, quería tocar outro tema este considero que é un punto positivo, non? Porque uh. no pleno celebrado o pasado venres, o pleno municipal conseguían vostedes que que se atendera unha das súas mocións, que era um, acondicionar ou reordenar de alguna forma un deses aparcadoiros que hai na cidade que a xente aparca de forma irregular, podemos dicir, sí. eh, conseguiron que, que se aprove ese acondicionamento dun dos aparcadoiros. Neste caso, o que está pretiño do, do Conservatorio de Música. Pois de é, a Bensico. verdad que das cousas positivas dese, dese pleno que son máis ben escasas. No? eh, o, o lo que está moi preocupado por unha cuestión, non estamos de acordo con camiñar cara a unha cidade máis humanizada, non? E onde, onde se alteren un pouco as prioridades, onde sempre foi prioritario durante, durante moitas décadas pois a, a propia figura eh, do vehículo, nos creemos que, que hai que, que invertir eso. O fundamental son as persoas, son os peóns, en segundo lugar sería o transporte público e en terceiro lugar sería o tráfico rodado. Non? Nos con eso estamos de acordo, estamos de acordo con avanzar cara a unha maior peonalización, eh, de poder en determinados ámbitos asen, asanchar ver as rúas ou facer outro tipo de, de, de actuacións que teñen que ver con a movilidade. Agora ben, eh, hai un problema hoxe en Santiago evidente co aparcamento de superficie. Entón, ese tipo de actuacións teñen que ir acompañadas de alternativas para os veciños e para os comerciantes. Non? Ahora mismo, cando se vai a actuar en Monteros Ríos, en Carreira do Conde, eh, o plantexamento que hai para Concheiros vai a eliminar a mitad das plazas de aparcamento. Eh, o plantexamento que hai para eh, Castón do Ouro pues, vai en a idea de eliminar o 100% das plazas de aparcadoiro e demais. Eu creo que hai que ofrecer alternativas. Non? Nese sentido, o bloque o que propuña algo que eu entendía moi sensato, e era naquelas parcelas que xa son de titularidade municipal, como era o caso de Ponte Pedriña, debaixo das vías do tren, ou no caso do remate do vial de Clara Campamor, con coa Rúa de Sar, ou no caso que acabas de mencionar, o carón do conservatorio, que son municipais as parcelas, que con moi poquinho diñeiro pois, pues, se podían acondicionar, eh, sobre todo porque ahora en inverno, cando chove moito como hoxe, pois, pues, son unha auténtica lameira, pois pues que o Concello actuara ali, non? porque eh, os efectos positivos son evidentes. Eh, a xente que nos este vendo seguro que lembrará pois, pues, como estaba aquel, aquela leira eh, que está o carón do centro de saúde de Fontiñas, non? a que los acondicionou e dá un servicio moi importante pois, pues, pola necesidade do propio centro de saúde e porque están xulgados o carón. Non? Bueno, no caso do conservatorio, daría ese servicio conservatorio a xente que vai á estación de buses ou os edificios administrativos de San Caetano. Non? E no caso de Ponte Pedriña, pois, pues, sería un aparcadorio moi importante porque está moi cerca do centro non? e, polo tanto, podría ser un dos aparcadoiros disuasorios, a pesar de que só vai ter sobre 200 plazas, que eu creo que van ser moi importantes para a cidade. No caso de, do de, Ponte, de Ponte Pedriña, non, neste caso no, no que dicía vostede de final do, do de Campo Amor, sí. nas inmediacións da colexiata, para entendernos sí. mellor. Sí. Ese non puido ser, non? non? Non, puido ser o que alega o goberno é que, bueno, o estar tan próximo que son as brañas do Sar e ser un entorno protegido, que ali non se podría dar licencia para facer unha actuación de aparcadoiro. Pode, pode ser, non? En calquera caso, eu creo que se vai seguir utilizando como aparcadoiro, entón, o razonable, enda que non se fixera un aparcadoiro estricto senso, pois, por menos, unha capa de zahorra que garantizar que, que, que están unhas condicións mínimamente dignas, porque, actualmente, aquelo é eh, absolutamente terceiro mundista, non? Bueno, pues deixámolo aquí por hoxe, Rubén, como sempre, moitísimas grazas por acompañarnos moitísimas aquí. No moitísimas grazas ir. a vos. Nos voltamos mañá con máis entrevistas. Graciñas por atendernos.